A Romaría con máis rock and roll volverá a animar as beiras do río Lérez. Pontevedra prepárase por 7º ano para acoller o Surfing de Lérez, unha cita pensada para toda a familia. É un festival familiar, pola propia concepción que ten, donde persoas de todas as edades comparten un día inteiro pois de festa, de comida, de baile, de teatro, de música. A organización ten preparados concertos para todo o día que se repartirán entre 2 escenarios. Los Deltonos de Soul Jacket ou Malandrómenas son algúns dos nomes que compartirán cartel con grupos galegos e pontevedreses, e que o apoio aos músicos da cidade é un dos piares do festival. Que nesta media no que estamos non nos imos mover, nunca. E se pode ser, imos intentar, o que pasa que este ano fomos un pouco fora do país, para traer cosas e ver a calidade que ven para o ano en Galiza, porque creemos que o ano pasado foi o mellor cartaz que fixemos nunca. Este ano haberá o dobre de postos de comida e tamén reforzan a programación infantil. Nun terceiro escenario encargarase a Escola Bonobo da cidade con actividades variadas para os máis pequenos. Vais a chamar a aldea Bonobo, porque a escola de Bonobo é quen vai levar toda a programación, son os mestres dali cos seus alumnos, case 200 rapaces van a actuar ou facer algún traballo. Hai nenos de 5 anos ata os 18, e algún pai que tamén vai facer algunha historia. O Surfing de Lérez cumpre 7 anos, pero este é o primeiro que se celebra despois de recibir o Premio Martín Codax da Música ao mellor festival. A fórmula da cita pontevedresa creou tendencia. Da romería de rock and roll, o cal tamén di que moitos festivais pasáronse o día, e algo que ver con nós terá todo isto, no? Que xente como Atlantic Fest, o Rocking de Carballo e todo isto, este ano a programación é case toda de día, entón creo que algo influímos en eles. Unha vez máis a entrada será simbólica e solidaria destinada á rede axuda. Este ano o obxectivo é acadar unha doazón de 6.000 litros de leite.